O Concello de Valga celebra por primeira vez o Festival Confluencias, un evento de música clásica que reúne dous elementos máis característicos de Valga, a música clásica e o Camiño de Santiago. Sabemos que está a Escola de Música, sabemos que está a Banda de Música, sabemos que ahora temos o Centro Superior, non? Entonces, pois temos que facer que nazca un festival con este tipo de experiencia musical clásica, de cámara, un pouco máis de avance no tempo, pois aparece a música folk, donde vamos a ver tamén algunhas bandas de folk, o jazz. O festival terá lugar do 3 ao 5 de setembro. Contará con 3 concertos por día, entre os que se inclúen as actuacións da orquestra e a banda de Valga. E o domingo, pois, ofrecemos outra vez un pouco da banda de Valga, que todo o mundo a coñece, todo o mundo sabe, vai haber moitas sorpresas con esta banda neste concerto. Tendremos a Uxía Senlle, gran artista do mundo do folk, e a Susana Seivane para cerrar este cartel deste primeiro ano, pois creo que é máis que interesante. O evento finalmente celebrarase no auditorio para cumprir con todas as normativas sanitarias. Que en principio estaba previsto para organizar no Parque de Os Mosquera, pero por razóns de seguridade, porque pois o Concello de momento ainda, agora baixamos en esta semana, non? A medio, pero as cousas non están como para andar moito de bromas, e entonces a decisión que tomaron foi de facelo no auditorio. Entón, pois este festival internacional entendemos que é moi interesante. Dende o goberno local e a organización agardan poder celebrar o festival pro ano con total normalidade no Parque de Os Mosquera.